A idea dos arquitectos era facer un museo e deixalo listo con exposición e todo. E un día, falando así, dixerme se alguén sabía da ferramenta e de todo. Eu dixenlle que, bueno, que eu tiña ferramenta e chegando a un trato que así día ao museo. Así foi, que é a que está exposta aquí agora. E están aquí mellor que non vou na casa dali que non nos ve ninguén, non? Había moita xente que relacionado con o mundo da carpintería de Ribeira, non era só os carpinteiros. Era a xente que iba a madeira, a xente que atraía, a xente que serraba a madeira. A serra portuguesa vende de Portugal, que eran os que serraban. Eran cortadores que se dedicaban a eso, claro. Home, supoño que o mestre carpinteiro iría ao monte a escoller os paus, pero depois tiña xente cortando, como é hoxe en día. Nós traballamos de carpinteiros, pero non serramos a madeira, non? Moitos carpinteiros que eran de Ribeira depois dedicaronse a carpintería de Blanco porque foi un oficio que quedou aí. Empezou a fibra e non era rentable porque ten moito máis traballo, máis mantenimiento, todo, que non deixa de ser un barco mellor, máis estable e máis todo. A ver, os carpinteiros de Ribeira normalmente saben calafatear todos, sabían, pero sabía xente que se dedicaba exclusivamente a iso, non? As pezas de calafatear, que cada unha ten a súa curva e úsase para... Bueno, cada unha para a súa cousa, non? Mas un mazo xa especial para o calafate. Antes ábrese con un ferro de calafatear o sitio e depois vai se metendo estopa hasta que ten a súa ciencia como todo, non? A ver, normalmente non era todo manual, Neste astillero había este aparato de serra, que é movido por un motor de barco. Era movido, vamos. Pero normalmente non, era todo a man. Depois hai molduras, hai cepillos de volta para sitios curvos, os garlopíns que son para desbastar, por exemplo, na cubierta para clavar as madeiras, en vez de lijar, que non había lijadores, desbastabas co garlopín, non? Era todo así. O barco en volta, para que non resbale, isto clávase na madeira. E ao mesmo tempo teñen moita rosca para levar a tabla ao sitio, depois metes outra, hai que ir banceando o barco. Isto é típico de... non é como os de carpintería de Blanco, vamos. Da maneira que tiña de flotar e a línea do barco, normalmente sabías que tallero fixera.